Vostede é directora da Asociación do Proxecto Home. Como e por que decidiu dedicarse a esta actividade de axuda a persoas con problemas de adicción? Bueno, estudiei psicología. Antes de traballar no Proxecto Home estaba traballando con adolescentes en un centro de menores, con nenos e con adolescentes. Plantexáronme a posibilidade, xunto co primeiro director de Proxecto Home Galicia, Ramón, a posibilidade de poderme formar en adicción. Non tiña en ese momento coñecementos sobre a materia, sobre sustancias tóxicas. Entonces foi unha situación moi nova para min, pero tamén moi enriquecedora. Cales son as adiccións con sustancias máis perigosas e como se chega? Bueno, se teño que elexir algunha sustancia perigosa, non sei elexir, porque todas son sustancias perigosas. Cada unha ten un sistema de dependencia diferente. No día a día das actividades da vosa asociación, como soes axudar aos pacientes? Hai moitas actividades, en todos os servicios a entrada sempre é a mesma, é dicir, a persoa que necesita axuda ven unhas veces acompañada de algún familiar, outras veces ven soa. Nós o primeiro que facemos, que é o que lle chamamos a primeira fase de información e diagnóstico, o que facemos é traballo a nivel de traballo de personalidade. As familias sofren moito a problemática dos seus fillos ou fillas. Cal é a adicción máis grave de todas? Entonces non é tanto o nombre da droga, senón é máis o deterioro que está provocando en ti. En canto aos menores de idade, cando empezan a tomar drogas e como chegan habitualmente a elas? Como empezan a tomalas? Pois probando. Entonces, bueno, pois a idade habitual de inicio en consumo de drogas legais, tabaco e alcohol, está entre os 14 anos máis ou menos e despois vai escalando xa en drogas ilegais. Cal é a sustancia máis común coa que empeza a consumir os menores? Habitualmente alcohol, despois cannabis, tabaco. Como é o proceso para conseguir que os menores de idade deixen de consumir estas sustancias e que deberían facer a sociedade para evitar ese... Canto máis tardemos en consumir drogas, o proceso de maduración está máis estabilizado, entonces tedes maiores capacidades de decisión. Canto máis información teñades en todo isto e máis o pensedes, pois maior capacidade vades ter para decir que non, inda que haxa xente que vos invite e que vos dé a posibilidade de quitarlle importancia e que podades probar. Que ano cree aproximadamente que os menores van deixar de tomar esas cosas? Pode haber algunha idade na cual, algunha fecha na cual os adolescentes non consumades drogas e as drogas desapareceran do mundo, pero eso non vai a ser posible. Se nos centramos na cocaína, como actúa no cerebro, cales son os seus principales efectos e como axudan vostedes as persoas con este Bueno, problema? a cocaína é unha droga estimulante, eso que quere decir que todo a afectación que ten cando entra en contacto co corpo e no sistema nervioso central, todo o que fai é estimular. Por eso a veces, cando unha persoa consume cocaína e está moi ansiosa ou está como moi subida en esa alteración de estar moi espírica, moi activo, introduce outras drogas para baixar esa sensación. Unha droga estimulante, cando estou moi activo constantemente, non escoito, non penso, tomo decisións que son inadecuadas, me converto en unha persoa pouco tolerante, entonces son arisco, podo ter ataques de ira. Como traballamos nos con eso? Bueno, pois o traballo habitualmente as persoas que consumen drogas estimulantes, sobre todo a cocaína, o primeiro que facemos é verificar se esa persona pode combinar o seu traballo, se está traballando en unha oficina ou donde seas, o seu traballo ca terapia. Traballamos moitos aspectos da súa personalidade para reforzala e para que aprenda a saber vivir sin drogas. Que diferencias hai entre a cocaína e a heroína? Que problemas supón para os consumidores esta última e que fan na súa asociación para atender a xente adicta a esta droga? Bueno, a ver, primeiro, a cocaína, como decía antes, é unha droga estimulante, é dicir, que o que hace é totalmente activar a persoa, e a heroína é o contrario, é unha droga depresora, o cual o que fai é aletargar a unha persoa, enlentecer todo. Habitualmente as persoas que consumen heroína teñen unha desestructura psicolóxica moi fuerte que por ese lentecimento non lles permite combinar a vida laboral con un tratamento.
Como falábamos antes das drogas estimulantes, crees que a largo plazo unha persoa que consume estas drogas pode ter cambios radicales na súa vida? Sin duda, sí, sí. Claro, esa é a parte máis importante, non máis importante, pero unha das partes punteiras para traballar en que unha persoa poda facer un proceso de rehabilitación e poda acadar un futuro con unha vida normalizada desde a abstinencia e estabilizar de novo a súa personalidade. Vemos con medo e preocupación algúns vídeos de xente adicta a drogas novas como fentanilo en países como Estados Unidos. En canto ás posibles solucións ante o incremento destas sustancias, cal cree que é o mellor xeito de enfrontarse a elas e evitar que aquí pase o mesmo? Poder conseguila. Entonces eu penso que ten que haber unha boa medida xurídica e unha boa medida de prescripción médica para poder un pouco controlar este tipo de temas. En España penso que, por lo menos o que din, é que está bastante máis controlada que en Estados Unidos. Os principais problemas para as persoas adictas é o síndrome da abstinencia. Como lle axudan a xente a pasar este momento e de que xeito lle asisten para volver a integrarse na vida normal? O síndrome da abstinencia hoxe está moi controlado médicamente. Que retos lle quedan á súa asociación por conseguir de aquí en adiante no que respecta ás adiccións con sustancias? Sempre hai retos, non? Porque sempre se pode mellorar no traballo, sempre se pode pensar en como axudar máis. Un dos retos que temos é facer boa prevención. Antes dixeches que os cannabis tamén eran unha droga moi importante. Poderías nos falar un pouco deles e contarnos as consecuencias que teñen nunha persoa? Bueno, a ver, el cannabis, THC, los porros, los petas, como lo queramos llamar, sempre ha sido unha sustancia que, primeiro, que se relaciona moito ca adolescencia.